Hola, boa tarde e benvidos. En primeiro lugar, dar as gracias por acompañarnos nesta última charla das 24ª Xornadas de Historia Local, que versarán sobre obxectos curativos e amuletos na cultura popular. Os amuletos son obxectos máxicos religiosos ambivalentes, é dicir, propician o ben, pero tamén nos protexen do mal. O uso de amuletos é tan antigo como o ser humano, usados por todos os povos e por todas as clases sociais. Por medo ou temor ao descoñecido, aos fenómenos naturais, á morte, á enfermidade ou, en xeral, a calquera perigo e adversidade. Os amuletos xa formaban parte dos enxoviais mortuorios nos enterramentos neolíticos. O pobo celta, coa súa maxia, vai nos enriquecer aínda máis. Coa chegada do cristianismo vanse seguir usando medallas, estampas, escapularios e outros símbolos religiosos viñeron a completar o amplo abanico dos obxectos valedores. Aínda hoxe en día é moi frecuente atopar estes amuletos ou imitacións nos postos de artesanía ou tendas de bisutería ou de souvenirs. Para falarnos máis polo miúdo de todos estes temas, temos a sorte de contar co antropólogo, profesor e escritor Rafael Quintia Pereira, licenciado en Ciencias Económicas e Empresariais, licenciado en Antropoloxía Social e Cultural, traballa como antropólogo profesional, profesor titor na UNED, membro fundador e presidente da Sociedade Antropolóxica Galega, vicepresidente da Asociación Galega de Antropoloxía, investigador e divulgador. As súas liñas de investigacións céntranse no patrimonio inmaterial, fundamentalmente no estudio da etnomedicina, mitoloxía popular, o mundo das crenzas máxico-religiosas. Os resultados destes traballos víronse reflexados na publicación dunha dúcia de libros sobre a materia. O seu último libro, Va de retro, ritualística, protectora, obxectos curativos e usos de amuletos na cultura popular galega, que temos, vamos facer aquí a cuña publicitaria, temos aquí un libro á saída, podedelo mercar. Con este libro gañou o premio de investigación Ferro Couselo. Dirixe a publicación Fol de Veneno, Anuario de Antropoloxía e Historia de Galiza. Ten un blog, A Sombra de Bouza Panda, onde publica algúns dos seus traballos. En definitiva, non vos enredo máis, este é un resumo do amplo e extenso currículum de Rafael Quintia, a quen viñestes escoitar e para que vos pido un forte aplauso. Boa tarde. Escoitades? Sí? Mellor así? Non ter que porme como galloso aquí pegado como amigos. Bueno, boa tarde, moitas grazas por convidarme a estas xornadas que son unha auténtica referencia na divulgación histórica e neste caso tamén antropolóxica. Xa 24 anos, manter 24 anos activas unhas xornadas como estas con tal afluencia de público pode ser todo un logro e fala moi ben, pois, de quen mantén vivo, pois, este tipo de actos e da xente que asiste, ¿no? Que podían estar, bueno, iba a decir na praia, xa na praia non, pero bueno, vendo fútbol ou Sálvame ou calquera cousa destas. Mira aquí, pois, agradecese. En todo caso, como comentamos xa, como introduciron, eu veño falarvos da ritualística protectora, e sobre todo tamén do uso de obxectos, o que podemos chamar obxectos de poder. de poder, porque o povo otorga ese poder, vencellados non só a protección, senón tamén a curación, os ritos curativos, non? Daí que a charla se titule así: Ritualística protectora, obxectos curativos e uso de amuletos na cultura popular galega e tamén portuguesa, porque é unha cultura absolutamente afín e calquer traballo que se faga de antropoloxía ou de etnografía en campos como estos, das crenzas populares, pois tamén debe abordarse, polo menos facer algunha, utilizar unha terminoloxía arqueolóxica, algunha cata tamén en Portugal, incluso na zona de Asturias, porque é moi similar e a veces atopamos pezas dos puzzles nestes lindes culturais que aquí a veces xa desapareceron, non? Entón, para non enredarme máis, vamos a empezar falando do uso destes obxectos. A miña aventura neste mundo comezou hai xa moitos anos, pero de algún xeito o meu interese por empezar a afondar ven de que na miña familia conservábase un corno de unicornio, ou, se queren, un corno de un suposto unicornio. Porque o corno é corno. A ver, que os cornos de unicornio existen, é certo. Que o unicornio existe, eso xa é outra cousa, pero como galegos entenderedes que os cornos de unicornio poden existir, non? Que nos chamamos alicornios, licornos, licornos, unicornios, triscornios, filiscornios, hai moitas variantes. En a miña familia conservábase un corno de un alicornio. Xeracións e xeracións, era dun antepasado crego, porque os cregos non son parvos, unha cousa é rogar a Deus, pero por si acaso tamén convén botar man da sabiduría popular. Era un antepasado crego da miña tataraboa, o sea, que leva ten centos de anos. E sempre estivo na casa e a xente viña a pedilo, levábalo, facían os seus ritos. Na casa nunca se fixo ninguna ritualística, esa miña avoa non era moito de creer nesto, creía noutras cousas, pero a mí sempre me despertou a curiosidade. E entón empecé a investigar de onde viñan estes obxectos, para que se usaban, non? E, alá polo 2005, pois púxeme máis en fondo, e despois de 8 anos por todo o país cazando unicornios, pois, bueno, publiquei este libro, que é Alicornio, o poder do corno do unicornio na medicina tradicional galega. E ese traballo abriume un mundo fantástico de ritos protectores, de ritos curativos, de uso de sustancias, de ensalmos, de conxuros, que fun, bueno, afondando durante estes anos. Despois dediquei un traballo á pedra por excelencia da nosa cultura, a pedra protectora, que é o seixo, o cuarzo, que parece unha pedra humilde porque vivimos nun país granítico, entón hai seixo por todos lados, pero unha pedra que xa temos documentada con usos simbólicos nos enxogais funerarios na cultura megalítica e antes, e está aí á vista de todo o mundo, aínda que hoxe en día sigamos utilizando e pondo en determinados lugares sin saber moi ben por qué ou por estética, pero ten unha explicación que, bueno, e hasta este último traballo, que un pouco un compendio de todo isto. Entón, por que botamos man desto? Bueno, pois principalmente, eu vou ir pondo algunhas diapositivas, non fai falta que perda moito tempo lendo, pero un pouco de apoio para que vexan. O primeiro que hai que dicir é que os temores e as amenazas do ser humano son as mesmas aquí, en Papúa Nova Guinea, en América, e son as mesmas, basicamente, hoxe que hai 20.000 anos, non? Dende o Paleolítico, a nosa especie, pois, pregúntase, non?, ou teme a enfermidade. Quen non teme a que enferme ou a morte, ou que un fillo pois teña algún problema? Tememos os elementos, o dano que poden facer. As sociedades agrarias dependían e dependen do clima, e polo tanto o medo ao trono, o medo a unha plaga, fai que, xunto con todas estas necesidades básicas, todas as culturas vayan desenvolvendo ao longo da súa historia unha serie de mecanismos para facilitar e para xestionar estes temores. Ademais destes temores, temos tamén unhas necesidades básicas. E unha das necesidades básicas ten que ver coa fecundidade e a fertilidade, non? A necesidade da perpetuación. Non só de nós mesmos como individuos, sino tamén do que é o sustento da vida das sociedades agrarias, que son as sociedades nas que levamos vivindo, pois, dende hai 15.000 anos ata hai 70 anos. Non hai que esquecer que hai 100 anos un campesino, un labrego galego vivía máis ou menos como vivía un labrego hai 3.000 anos. Da terra, unha economía de autosubsistencia con unha tecnoloxía similar. E a fecundidade e a fertilidade da terra, da familia, para ter man para traballar, daí que se valoren tanto ter moitos fillos nas sociedades tradicionais agrarias, nas nómadas, cazadores, recolectores e de outro xeito, que nas sociedades agrarias así, e tamén do gando dos animais, non? Entón, eso tamén desenvolve unha serie de ritos e de elementos para facilitar precisamente esa fertilidade e esa fecundidade. Por lo tanto, vamos construindo unha serie de mecanismos, de ritos, de clave simbólica, para dar solución a estes problemas. Cando digo de clave simbólica, quero decir que un símbolo é un elemento que nos di algo máis ou que evoca algo máis do que meramente é desde un punto de vista físico. Por exemplo, o lume é lume, pero o lume queima, verdad? E como queima, sirve para eliminar, e elimina o mal, purifica, por lo tanto o lume, igual que a auga, é un elemento desde unha perspectiva simbólica purificador. Entón hai que entender estos mecanismos que son os que están presentes no uso dos amuletos, porque determinado amuleto se considera que afasta o mal? Porque se eu collo bueno, teño aquí, a min gustame traer ferrallada, chintófanos, que dimos cousas, para que a xente poda ver, porque me ponen máis didáctico que as pantallas e estas cousas, porque un cairo de xabaril é un elemento contra o mal. Para entenderlo hai que entender como funciona a linguaxe simbólica, o ser humano é un ser simbólico, porque é a defensa, é a arma dun animal. Por lo tanto, se eu teño un elemento que é un arma, desde unha perspectiva simbólica, é un arma simbólica e, por lo tanto, sirve para protexerse contra o mal. O cual, calquer paisano ou paisana galega que levaba no peto, na faltrigueira, un cairo, un colmillo de xabaril, que estaba protegido contra o mal. Despois poderemos especificar que tipo de mal, un dos máis temidos era o mal de ollo, as bruxas, pero o maligno en xeral, entre outras cousas, porque o cairo de xabaril tamén servía para o parto, é un amuleto facilitador do parto. Verémoslo despois, por que? Porque é unha navalla, abre. E no parto que necesitamos é que a muller abra para facilitar o nacemento do neno. Por lo tanto, vedes como funciona, ¿no?, a linguaxe simbólica. E iso é moi importante para ter en conta a efectividade de moitos destes ritos. En antropoloxía utilizamos un termo que se chama eficacia simbólica. Eficacia simbólica quer decir que moitos destes remedios, moitos destes elementos funcionan. Funcionar quer decir que cumplen unha función, pero a veces tamén curan, ou polo menos eliminan os síntomas dunha doenza, que é unha cousa é curar e outra eliminar os síntomas. Porque moitas das doenzas para as que se utilizan estes obxectos e toda esta ritualística son enfermedades psicosomáticas. O cual, igual que na medicina, na biomedicina existen os placebos, na etnomedicina ou na medicina popular existen elementos que funcionan dende unha perspectiva simbólica e iso que chamamos eficacia simbólica. Por eso os ritos dos que falamos e falaremos son tan elaborados, por eso combinan moitos elementos para facilitar que esa persoa crea realmente que eso que se está efectuando ten un poder. Por exemplo, se eu quero curar, saben vostedes o que é a pezoña? Sí? Si alguén non o sabe, poden decir: "No, eu non o sei", explíquense, está. Non, a pezoña é unha doenza, é un nome popular, coxo, goxo, noutras zonas de Galicia, para determinadas doenzas da pel, froito de picaduras, de insectos, é unha ponzoña, é unha urticaria, unha cousa así, non? Entón, se eu utilizo un amuleto como pode ser o alicornio, o corno do unicornio, que moitos dos cornos do unicornio, dos alicornios que se usan en Galicia, son cornos de corzo ou cornos de cervo. Se eu uso, vamos coller, necesito, imaginade que lle picou aquí un abellón non, unha sabanduxa que decimos nós, e ten unha doenza. Entón, Eu vou coller o alicorno e vou no curar. Se eu paso o alicorno, podo curar. Pero se paso o alicorno facendo cruces, cruzando, estou combinando o poder do obxecto co poder da cruz, o cual é máis potente. Se o fago tres veces ou nove, estou utilizando unha numeroloxía que ten un valor especial na nosa cultura. O tres ou nove, sabedes que todos os ritos curativos fans, ou protectores, fanse en número impar. 3, 7 ou 9. 9 é 3 veces 3, por lo tanto é tres veces máis poderoso que o 3. Entón, se eu lle paso o alicorno, paso yo facendo cruces, paso yo tres veces ou nove, recitando un ensalmo, falaremos do poder da palabra, isto xa é tremendo, isto nin o ambulatorio, recitando un ensalmo, se no ensalmo invoco os santos, e se ademais o fago domingo a hora da misa de 12, ou cura, ou se non cura, é que non era unha doenza para curar eso, por tanto, reforzamos o rito. Entón, é acumulativo, eso é a forza. Claro, se eu fago ese rito, gracias, xa está mellor, xa nota, eh? Eficacia simbólica. Se eu fago ese rito, pois, con un pano ao pescozo, por exemplo, collo este pano, poño así a facer o rito. Pode ser. Sí, escoítase. Entón, dirán: "Bueno, parece un hippie, parece que ven aí do Resurrection", ¿no? Pero, amigo, se eu en vez de pôr este pano, collo unha estola, ahora cambio o conto. A forza do símbolo, a forza da utilización dunha prenda que é coa que ten que oficiar un intermediario entre o divino e o terrenal, como son os curas, dalle un plus de seguridade a él e dalle un plus de eficacia simbólica que non tería de outro xeito. Entón, agora xa notas moito máis. Vamos quitar, porque estas cousas só se poden usar para o que xa. Así funciona a ritualística protectora, dende unha perspectiva dunha linguaxe simbólica e acumulativa. Por lo tanto, para enfrentarnos a todos estes males que acabamos de comentar, temos basicamente tres tipos de mecanismos, ¿no? Os medios profilácticos, é dicir, aqueles recursos, medios que nos protexen fronte ao mal. Primeiro nos protexemos, si podemos. Temos os amuletos, temos oracións, temos un montón de. Temos ritos cíclicos que facemos todos os anos para estar protegidos. Dende algo tan sinxelo como o novenario, os 9 años que nos damos a partir de setembro para estar protegidos todo o ano e non coller catarro, a ir a dar sete voltas ao redor do santuario de San Cibrán de Tomeza, en Pontevedra, para protexerse ao mal de ollo, ou calquera deses ritos que normalmente se celebran en santuarios e que teñen un fin protector. Podemos facer un rito, podemos utilizar amuletos. Primeira medida, evitar, protexernos do mal. Si non funciona, temos os medios curativos, todos estes mecanismos, todos estes remedios, ¿no?, artellados ao redor de elementos fundamentais. Uns son físicos, como poden ser obxectos curativos, sustancias, plantas, augas, líquidos, leite, aceite, e outros son non físicos ou intangibles, como pode ser o poder da palabra, da oración, do ensalmo, do conxuro, do esconxuro, da beizón, incluso sobrenaturais, é dicir, intentando conseguir o apoio das entidades sobrenaturais, santos, virxes, Deus, Cristo, ou cada un o que cada cultura ten os seus, non? E por outra parte temos tamén os métodos propiciatorios, é dicir, intentar desenvolver unha serie de mecanismos para propiciar a saúde. Unha cousa é protexerse do mal e outra cousa é propiciar estar sano, propiciar a fertilidade, propiciar a fecundidade. Entón temos métodos protectores, curativos e métodos ou remedios propiciatorios. Os elementos da ritualística protectora e sandadora fundamentais son moitos, pero eu resumo aquí digamos, os ingredientes de todo este mundo ritual, no que entronca a medicina popular, a religiosidade popular, e eso que se denomina maxia, non? Esa Forma de interactuar con potencias alleas a nós para conseguir un fin determinado. Son fundamentalmente as oracións, os ensalmos, as bendicións. As oracións non é o mesmo unha oración, un ensalmo, unha bendición, un esconxuro, verdad? Pero seguro que todos vostedes, ou moitos de vostedes, saben bendicións ou ensalmos para curar determinada doenza. Pois para queimadura, para cando hai tormenta, se perdo unha cousa. Bueno, pois esas palabras, porque nos están falando é da forza da palabra, que chamamos griegos, de poder, a capacidade que ten, a capacidade da palabra para transformar as cousas. Non? Non por algo no xudaísmo, no cristianismo, desde que o primeiro foi o verbo, non? O poder da palabra, pois é fundamental en todo este mundo. O sea, que a palabra tamén ten poder. O uso de líquidos, leite, aceite, auga, auga bendita, auga de sete fontes, auga dunha fonte que non se cara nunca, auga que mova sete muiños, podedes complicalo todo o que querades. Menos auga da billa con cloro, como me decía unha señora, eso non vale, ¿vale? Porque a veces as cousas acumulativas están ben, pero, por exemplo, eu podo usar o corno, pero lembro unha muller que me decía que tiña un alicornio fantástico que curaba, deixoulle unha veciña, e despois de facer o rito, lavoulle con mistol. E a mistol está moi ben, igual que o fai para lavar, pero para isto non. E escarallou o alicornio. Dende aquela xa non funcionaba. Entón, a auga de sete fontes está ben, pero a auga da traída, ahora que están obsesionados en clorala, pois non é o mellor. E moito cuidado con isto da cloración, porque eu creo que as empresas químicas deberían contratar antropólogos, ahora barro pa casa, que coñezan primeiro a idiosincrasia do país. Lembro un concello, que non quero decir o nome, donde lles obligaron a clorar auga, unha auga, unha traída extraordinaria, pero agora hai que clorala. Claro, o galego, cando digo galego me refiro tamén ás galegas, se aquí non se libra ninguén, unha persoa de factura. Entón, si che din 100 gramos de cloro por metro cúbico de auga, se 100 gramos é bo, 200 gramos é estupendo, e 300 xa é, verdad? É como con nitramón estas cousas. Claro. Bueno, o caso é que aplicaron a mentalidade, a política pragmática galega, e estiveron 15 días sin poder beber e algúns con queimaduras na lingua porque estaba auga. Así que o cloro igual que non é bo para estas cousas, pero todo o demais sí. Incluso había unha señora, unha curandeira, que aplicaba o alicornio e aplicaba así a través deste proceso acumulativo de ensalmo, nove veces, cruces, recitado de oración, e por si acaso untaba a punta do corno nunha pomada para, é un pouco de trampa, pero bueno, a muller decía: "Bueno, pois, verdad, por que non?" Pois sabedes que os galegos sabemos diferenciar entre as enfermidades de médico e as enfermidades non de médico. A xente ten claro cando ten que ir ao médico e cando non. E sobre todo as doenzas cutáneas deste tipo, doenzas do espírito, que moitas veces son cuestións mentais, pero gallo, angenido, tarangaño, estas cousas, pues, pertencen ao ámbito de outros especialistas, dos que están os curandeiros, pero tamén os curas, os exorcistas. Temos uso de distintas sustancias, plantas de todo tipo, incluso refugallos de animais, non teño aquí ningún, pero hai a parraguesa, a barbantesa tamén, cando se produce a metamorfose deixan un capullo, que seguro que está de farto de velo nas pedras. Eso utilizábase para facer, por exemplo, os pós de vente conmigo, que é un afrodisíaco que río meu da Viagra. Bueno, utilizábase tamén nestes componentes, utilízase tamén como amuleto protector, utilizan no norte de Portugal cando menos non durmen para meterlo debaixo da almofada. Quero dicir que hai moitas sustancias que se utilizan. Non sei se coñecedes, seguro que sí, a xente maior tamén, cal é o filtro de amor máis poderoso na nosa cultura. Eso que usaban as mulleres para engaiolar a un home que non lle facía moito caso e deixalo prendido de amor. Prendido de amor, bueno, na miña parroquia dice enconado, pero non sabe. Digo que estaba falando de sustancias. O sangue menstrual. Botarlle unhas pingas, como hacían unhas pingas. Eu tiña un amigo de Mondariz que a nai decía sempre que ten cuidado que non che boten regla no cubata, tal. Porque despois, home, quedaba. Non se rían, teño documentado o caso dunha persoa que lle fixeron iso, quedou enconado, así se diagnosticou por os especialistas, e a súa familia levouno ao santuario do Corpiño, famoso por embeigados, pero neste caso levárono a desenconar. Fixo o sacerdote exorcista, fixo o seu rito de exorcismo, pero era equivalente a un rito de desenconamiento, e o home sanou, e volveu desenconado, e agora ten unha vida normal. O sea que o uso de sustancias tamén é algo habitual. O uso de amuletos, veremos varios exemplos. Botar man dos especialistas nesas artes que son os curandeiros, os menciñeiros, pastequeiros, cregos, que o crego tamén é un curandeiro, non? É unha persoa capaz de interceder entre o mal. Falamos sempre de unha perspectiva antropolóxica, obviamente, despois cada un que crea o que quera. Tamén é moi habitual invocar a axuda de entidades divinas, santos, santas, virxes, Deus, porse baixo a acción, non?, deles, ou invocalos a través do poder da palabra, nos ensalmos, nos conxuros. Demandar a axuda dos defuntos, os defuntos sempre están aí. Somos dúas culturas onde os defuntos están máis vivos, e os defuntos, igual que demandan axuda nosa, tamén nos axudan. E moita xente ofrece os defuntos e pide aos defuntos que lles axuden, non?, as almiñas, porque quen vai mirar mellor por nós que a túa familia que xa non está? Bueno, hai familias e familias, pero en principio a familia boa, porque igual que hai xente boa e xente mala, hai defuntos bons e defuntos malos. Hai que ter cuidado con eso. O que foi un cabrón, eso leva con él, eso é así. Pero bueno, podeslle facer despois misas, e sempre vai limpando un pouco. E por último, acudir a santuarios religiosos ou lugares naturais, lugares especiais, imbuídos de poder, lugares onde se produce a hierofanía, é dicir, a presenza do sagrado, ou onde creemos que fai acto de presenza o sagrado. Así que esos son os elementos e os factores de expulsión cos que xogamos son a utilización de todos estes medios simbólicos, sobre todo expulsar o mal a través do recitar as fórmulas como "vaite de aquí", "vaite aló", "sale de aquí", teñen a función de falarlle directamente o mal ou a enfermedade expulsada. A solicitude da axuda divina, cando nun esconxuro, nun ensalmo, nunha oración, acabamos "pola gracia de Dios e a Virxe María", estamos pedindo axuda. Os santos ten unha función, non?, de demanda de auxilio para producir, pois, a expulsión do mal ou a curación da doenza. O uso de determinadas accións, como por exemplo cortar. Se eu quero quitar o mal, corto. Uso unha navalla, de forma simbólica, corto, tallo, barro o mal. Por exemplo, en Santuario da Lanzada, a xente dá tres voltas por detrás do retablo maior, barrendo, en unha forma de limpar, de expulsar o mal, facendo cruces. Bueno, o que facemos tamén ten un fin, que ten un sentido, non? E, por último, o emprego que vos decía das armas simbólicas. Entón, en canto á protección, digamos, estos son os factores, os elementos que utilizamos en toda esta ritualística protectora e curativa, pero xa se abordamos directamente o tema da protección, hai unha serie de elementos que na nosa tradición demandan unha especial atención. Un é a protección da casa no senso amplo, no senso galego. A casa incluye a facenda, o gando, os habitantes, a terra e as construccións auxiliares. Iso é algo que hai que notificar a Xunta de Galicia cando quere cobrar o IBI polos galpóns. Os galpóns forman parte da casa, verdad? Pero non contratan antropólogos. O sea, o IBI da casa é para todo, vale? Ben, a protección do gando e dos animais domésticos, porque son o alicerce da economía e da subsistencia, eran, hoxe en día, por desgraza, non? Pero bueno, a protección da terra de labranza para garantir a súa fertilidade e a xeración de boas colleitas, a protección dos obxectos domésticos tamén, a protección. Sobre todo dos nenos, que son o futuro, son os que nos van cuidar. Isto todo é teórico, non? Pero son os que nos van cuidar. Hoxe en día serían os que van pagar as pensións, vale? Bueno, a ver, estamos falando tamén moitas cousas de fantasía, eh? Pero son os que son o futuro, non? Son a man de obra tamén. E das mulleres, que son as garantes da perpetuación, verdad? E da fecundidade. Entón, na nosa cultura préstase unha especial atención á protección dos nenos pequenos, dos cativos e das mulleres, sobre todo en determinados momentos, non? Entón, a protección da casa. Vamos a ir vendo exemplos como é o que se protexe na casa. Bueno, aqueles elementos máis vulnerables, as entradas, os accesos á vivenda, as portas, as ventás, o tellado, a chaminea. A chaminea é fundamental porque é a única abertura da casa que non se pode pechar. Iso demanda unha atención especial. Dende as decoracións que se utilizaban antes hasta as pedras cumiais, tiñan un fin protector. Os muros, pero non calquer muro, sobre todo as esquinas da casa son as partes máis vulnerables e son os lugares onde se adoita colocar este tipo de obxectos para proteger a vivienda. O interior da vivienda, sobre todo os lugares de transo, escaleiras, corredores e, por suposto, as construccións auxiliares. Aquí tendes unha casa, non é moi lonxe de aquí, en Xermade, onde hai un elemento protector de carácter cristiano, que é un cruceiro, vedes unha cruz con pedestal, unha fórmula religiosa, Ave María Purísima Protectora, e despois unha inscripción fundacional. E está, na solana, está marcando e protexendo a entrada da casa. Temos exemplos, un exemplo doble, unha reixa que protexe físicamente a entrada, pero que está rematada en cruces, que teñen un fin protector. Temos imaxes de cruces e cruceiros labrados a carón das portas. Inscripcións protectoras sobre as ventás. Cruces de cinco puntas marcando as entradas. Todos eles son elementos protectores. Ou dous eixos colocados a ambos lados nos pousadollos dunha ventá, dunha fiestra. Non? Incluso as decoracións das portas, os traballos artesanais, tiñan ese fin. Que pasa? Moitas veces vaise perdendo o sentido das cousas, porque se fan e convírtense en elementos meramente ornamentais, pero tiñan unha base inicial protectora. Aí temos tréboles de tres follas, bueno, sabedes que é un amuleto fundamental en Irlanda, porque San Patricio, o cristianizador de Irlanda, utilizou para explicar ese gran enigma da deidade. Tres nun, como un trébol, tres follas, non é o tema agora da charla. As pechaduras, os espellos das fechaduras, os batementos, teñen tamén unha serie de simboloxía, de decoración que tiña ese fin. Tendes un aí para bater, forma fálica, están estudiados, hai algúns que son auténticos falos, ten unha forma fálica e ben rematada máis cunha vieira, que é un elemento tamén protector. Outros son con formas de animais. Estades fartos de ver o do león. O león ten un fin de espantar. É algo que mete medo. Cans, estes son máis tradicionais, máis antigos, os escudos das fechaduras con cruces, con cruceiros, moitos símbolos cristiáns, outros símbolos solares, como esvásticas, esasqueles, e símbolos vegetais que teñen tamén unha función favorecedora e protectora. Máis exemplos, mirade, unha estrela de cinco puntas e cruces labradas, están pintadas aí con na entrada dunha corte. Outra casa que ten unha especie de pequeno hornacina co seu seixo protector colocado. Isto non é casual, obviamente está posto ali con ese fin. Ou esta casa aquí abaixo, un forno comunal, non sei se vos fixades. Escoitadesme ben aí? Sí. Que ten aquí no remate? Non se ve. Non se ve? Imaginade, que pode ser? Unha cruz. Eh? Non, é unha botella. Ah. Unha botella de que? Da auga De aguardente. Da aguardente tamén pode ser. máis populares tamén para curar a pezoña. Colles unha serpe, métela viva dentro da botella de augardente, ali afoga, e depois usas ese augardente para curar as picaduras. Son remedios tradicionais. Bueno, unha botella de auga bendita. As pedras fumiares foron evolucionando dende as máis arcaicas, pináculos cónicos, símbolos fálicos, cuarzo, seixo, aquí está cheno, é básico, hasta as cruces, as pombas que representan o Espírito Santo, os sagrarios, vedes, para conter a Sagrada Forma, bueno, vedes varios exemplos. A botella de auga bendita ou incluso imaxes, tallas, bustos. Isto no Pirineo aragonés chamanlle motilones, e representan os ancestros da familia. Teñen, claro, os ancestros están aí tamén protexendo, ou incluso, bueno, algunha casa que ten hasta cruces non son xudeus, é un símbolo moi antigo, símbolo protector, chámanse selos de Salomón, tanto a estrela de cinco puntas como a de seis, úsanse en Galicia, tendes en Lugo, na cidade de Lugo tendes iglesias con estrelas de cinco puntas e de seis, ou si ides a Betanzos a ver a tumba do señor de Andrade, ese gran prototipo de cabaleiro medieval galego, a decoración do pomo da espada é unha estrela de seis puntas. A protección no interior da casa, como vos decía, corredores, pasillos, estas decoracións que parecen inocentes dos pasamanos, é un ser terrorífico, está para asustar, para afastar. As huchas, a esa pétala, os hace un dos símbolos máis antigos, témoslo documentado xa en estelas galaico-romanas, estelas funerarias, na decoración dos xugos, bueno, é un elemento protector dos máis antigos. É unha representación solar, o sol é un elemento de potencia, un elemento de vida, e, por tanto, un elemento favorecedor e positivo. Os Sagrados Corazóns, as natividades, as imaxes da Virxe con neno, as cruces, eran o máis habitual. Sobre todo, no interior da casa, hai un lugar que é o máis vulnerable. Cal é o lugar máis vulnerable da casa? O dormitorio. É onde pasas máis tempo dormindo e onde podes estar, bueno, caer presa de calquer tipo de mal. Por lo tanto, o dormitorio era que tradicionalmente ten máis elementos protectores, sobre todo de carácter sagrado. Imaxes de santos, de virxes, Sagrado Corazón, cruces, rosarios, era o máis habitual. As construccións auxiliares tamén, por suposto, as cortes, os hórreos, os muiños, os fornos comunais, as cabanas no monte, todas teñen elementos protectores. Isto é unha corte na aldea de Vilamor, no Courel. Vedes a cruz de madeira xusto, bueno, para protexer o gando cada vez que entra e sai, a veces se marcaban nos propias pías onde comían, os maseiros, os porcos, as pías para beber, nas trades da corte ali están colgados estes elementos, aparte dos amuletos que se lle o gando, claro. Bueno, cruces, o Courel, vedes a cabana que ten unha cruz feita con seixo, eso é reiteración, a cruz, e además feita con seixo, os diferentes remates dos hórreos ou unha cabana en Vilariño de Conso, na montaña, unha cabana de pastores. Chamamos algo a atención aquí. O seixo, non os seixos. Unha cousa é unha construcción de xisto que pos moitos seixos que se chaman tizóns para darle consistencia á estrutura, e outra cousa é toda unha construcción onde só hai un seixo colocado na esquina e que é un fin protector. Isto é un seixo apotropaico, un elemento protector da casa. Vese nas velas, non? Ou os muiños, que é moi habitual gravar cruces nas jambas, nas portas, nas ventás, tanto para protexer a xente que estaba dentro e pasaba moitas horas, a veces en lugares montesíos, de noite, que non se sabía moito que había por ali fora, sexa deste mundo ou doutro, e tamén para protexer o que se produce nos muiños, que era a base da alimentación, o pan, a fariña para facer o pan. De feito, ao amasar facíaselle cruces, o encetar o pan faise dun xeito determinado. Agora non, porque o pan este de supermercado e o pan de molde porque vas a encetar, pero o pan de verdade, porque en Galicia é unha potencia mundial, entre outras cousas, non? Somos así, botamos por fora todo, pero non lo sabemos. Que temos? Somos un pobo que lle tocou a lotería e non quere cobrar. Pero bueno, vamos. Pois, hai que protexer o pan. Cando se tiñan os sacos de fariña, a veces facíanse cruces de madeira, puñanse en riba, hai que protexer o pan, a fariña, non? A protección da facenda. A protección da facenda vai dende a utilización de marcos, que obviamente un marco de cuarzo vese mellor na erva, chama atención, pero tamén ten un fin protector especial, ata os ritos para favorecer que a terra dea, dende o que se fai no San Xoán coas cinzas que se botan, ata o Domingo de Ramos ir plantar o loureiro na leira para que non veñan pragas, non veñan pedrizo, hasta bendecir co auga do Sábado Santo, todos eses ritos para protexer a terra, o entroido, un rito en sí tamén regenerador, teñen como fin precisamente eso, a protección da facenda, a protección do gando. Aquí en Lugo, unha terra gandeira, hai moitos santuarios específicos para o gando, e a protección dos utensilios e as ferramentas de traballo, veremos algún exemplo, incluso a protección da roupa, con bordados e elementos deste carácter. Bueno, vedes aí un carro de vacas, que está no Museo do Pobo Galego, xa, por desgracia, xa no museo, onde se poden ver carros de vaca, ten toda unha serie de tallas, cruces, cruceiros e sapétalas, símbolos solares moi habituais que tiñan a función precisamente de protexer o gando. As espadelas con sagrados corazóns, con esapétalas, con esvásticas, con cruces, os cepillos de carpinteiro con elementos tamén labrados de carácter ritual, as zocas que teñen labradas espigas, elementos vegetais que evocan a forza feraz da terra, ata mantas con unha sagrada forma labrada, o que ten bordado no centro é unha hostia consagrada coa cruz, un elemento protector. Pois estábamos rodeados de amuletos e hoxe en día seguimos rodeados de elementos protectores. Seguro que moitos de vostedes levan na carteira unha estampita ou levan colgado unha medalla, son amuletos, ou levan no Mercedes unha ferradura colgando na defensa ou calquer outro. E como comentabas ao principio, levamos usando amuletos dende que somos seres humanos, dende o Paleolítico, porque seguimos tendo os mesmos temores e como mal non fan, o menos é que che meten un corno por un ollo, mal non fan, pois bueno, por si acaso, verdad? Que pasa? Que tendemos a considerar este tipo de crenzas con unha denominación que para nós en antropoloxía é tabú, que é eso que chaman superstición. Superstición, un término absolutamente despectivo, que fai referencia a eso que no dicionario con falsas crenzas. Que son as falsas crenzas e as verdadeiras crenzas? O sea, creer. Falamos de superstición cando falamos de crenzas subalternas, que non son as crenzas dominantes ou do estamento político, social ou poder dominante. Entón, creer que si eu me ofrezo a un santo me vai curar non é unha superstición, pero creer que si paso tres veces por debaixo unha ponte ou utilizo un alicornio me vou curar, eso é superstición. É o mesmo. E os dous merecen o mesmo respeto, porque máis alá de que un poda pensar ou creer que funciona, non funciona cura, en todo caso, a nós o que nos interesa de todo este patrimonio cultural, que o patrimonio cultural é que reflicte a forma de ver e de estar no mundo dun pobo. Facemos eso porque temos unha cosmovisión, unha forma de ver o mundo determinada. E entender eso é fundamental para entendernos a nós. Só por eso xa ten un valor extraordinario. Mais alá de que coñezo moitos médicos que usan o alicornio, usan o que... Porque cando un ten medo, cando un está enfermo, cando un está desahuciado, ten que botar man do que sexa. Incluso hai ateos que rezan. Bueno, o ateísmo é outra forma de religión. Cada un, en momentos desesperados, pois, un bota man do que pode, non? Incluso hai xente que espera que o Estado salve. Ben, a protección da xente, fundamental, e sobre todo a protección, decíamos, dos máis cativos e das mulleres, non? E a muller, hai catro momentos fundamentais no que é obxecto de maior atención. Bueno, a muller, por desgracia, non foi obxecto de moita atención nunca, pero Pero polo que se xogaba aquí, sí. É o momento do embarazo, hai un montón de tabús que non se poden facer durante o embarazo, porque poden pór en perigo o neno. Hai un montón de elementos que utilizan para facilitar que o embarazo chegue ao porto. Por exemplo, sabedes que unha muller embarazada non debía ir a un velorio nin a un enterro, porque nese estado é un corpo aberto que é susceptible de caer presa do mal de defunto ou mal de cadaleito. Tendes escoitado eso, é moi habitual. De feito, se alguén vai a un velorio ou a un enterro, o que dicta a nosa tradición ao chegar é despois que se afume, vale? Porque o fumo purifica. Eh? Coñezo o caso dunha rapaza que estaba emigrada en Suiza, foi un enterro, non podía fumar, salir, imagina, unha ciudad en Suiza onde te fumas. Chamou a nai: "Mamá, vai á finca e afúmate por mí", porque esto tamén se pode delegar. Ben, entón, o embarazo é un momento delicado. O parto. Tendo en conta que ainda está moi vivo e que non hai moitos anos a taxa de mortalidade infantil en parto de mulleres era altísima. Meu avó foi o primeiro fillo vivo da miña bisaboa e foi o quinto, os catro anteriores morreron, co cual recurriron a todo. Que todo canto rito hai, dende o bautismo prenatal ata leválo nun cadaleito, hasta pasar por debaixo da ponte do Rial, todo. ¿Verdad? Entón, hai unha serie de amuletos específicos para facilitar o parto. Tendes a rosa de Xericó, aí hai unha foto. A rosa de Xericó é unha planta que cando se mete en auga ponse verde e abre, e a medida que vai abrindo facilita o parto a muller. Unha chave, por que unha chave? Que fai a chave? Abrir. É o que dixemos ao principio, unha linguaxe simbólica. A chave debaixo da almofada do colchón. Se a chave é o que chamamos unha chave de San Pedro, unha chave de capela antigua, moito mellor. E se a chave é femia, é dicir, con furado no extremo, mellor, porque pa unha muller. O cairo de xabaril, os escapularios, as bandas as cintas, non? Da Virxe da Cinta, para facilitar o parto. Pero que antes de esas cintas, que é unha cristianización, o cristianismo que fai é reutilizar, é unha máquina de reutilización maravillosa, os reciclados se aumentaron hai 2000 anos, o reciclado simbólico, e antes que eles outros. Antes de eso, había lugares de Galicia que usaban isto. Sabes que? É unha camisa de serpe. Camisa de serpe ao redor do ventre da nai que vai dar a luz. Por que unha camisa de serpe? A serpe é un ser absolutamente telúrico, que se arrastra polo chan e que ten unha capacidade que podemos observar calquera que viva no campo, e é que muda a camisa todos os anos. Por lo tanto, é un símbolo de renovación. Morre e renace. Por lo tanto, se o que queremos é a muller de a luz, é un proceso de renovación onde se dá unha nova vida, pois a serpe, que é un elemento tamén vinculado á fertilidade e á fecundidade, xa as deusas indoeuropeas, as deusas minoicas, representanse con serpes nas mans, pois utilizábamos unha serpe. De aí que o cristianismo considera a serpe algo representativo do pecado, porque é o símbolo das deidades anteriores. Entón, ese momento do parto é fundamental, sobre todo tamén para o neno. Hai un baño que se fai con un ritual, con un esconxuro, con unhas moedas que se botan na auga para que ese neno quede libre de todo mal. Hai que ter moito cuidado cando o neno sai por primeira vez da casa sin bautizar, sin cristianar, porque é moi vulnerable. Entón os nenos envólvense con amuletos, con cornas de vaca loura, é un dos amuletos fundamentais contra o mal de ollo en Galicia, puñaselle nos pulsos o neno, igual que a figa. Vale? Isto é unha corna de vaca loura. Sabes que as vacalouras ou os cornabois é un animal en perigo de extinción, non se pode ir matando, pero podedos atopar mortos polo campo. Puñaselle moito os nenos, igual que escapularios, bolsas, detentes, bolsillas como estas con que a veces teñen areas de sal, pedra de ara dos altares, poden ter textos dos evanxeos. Bueno, son saquiños protectores que se poñen ao neno, os famosos detentes contra o mal. Incluso moita xente levounos na Guerra Civil, había un que era o detente bala, que levaban os soldados para parar as balas. Bueno, calquera cousa é pouca para protexer o neno cando sai por primeira vez da casa. E por último, todo o tema que ten que ver coa fertilidade. Antiguamente, cando unha parella non podía ter fillos, normalmente sempre se creía que a culpa era da muller. Bueno, non é así, hoxe sabemos que non é así, pero había que ir, pois, a darse os nove baños a lanzada. A ver, os nove baños e algo máis. Non vale con ir ali e darse nove baños. Despois dos nove baños, a xente iba a unha furna, tal, porque, por exemplo, na romería da Lanzada eran 9 días, 9 días de relax, de festa, uns ali xuntos, e claro, ao final, se non quedaba preñado, pois non sería por falta de tempo. Hai que facer algo máis. Pero hai xente que vai, dá os nove baños, despois fan o que hai que facer, despois ofrecen a Virgen unha vela, bueno, aí podedes engadir o que querades. A fertilidade, as pedras da fertilidade, as camas da fertilidade, verdad? Incluso, falando desto, bueno, fertilidade, tamén cuestións tamén de virilidade, non? Nos homes, pois hai homes que tamén se bañan a lanzada para isto, pero a fertilidade foi un problema e tamén un dos temores máis extendidos. Unha dos mecanismos máis habituais para conseguir esta protección é porse baixo amparo dos santos, das santas, da Virxen, das virxes. Bueno, virxen só hai unha, pero a xente considera que a súa virxe é diferente, que a virxe, non sei, do Rosario é diferente da Inmaculada, da do Carmen, realmente é a mesma virxe, pero, bueno, teñen personalidade propia, non? E normalmente para pedir a demanda, bueno, por ahora a continuación, pero cando un pide a demanda destas entidades sagradas, pode facelo ben a través do rezo, ben acudindo a santuarios onde se rinde culto, pero en última instancia, normalmente o que se fai é intentar sobornar. A ver, cando un fai unha promesa ou fai unha petición a un santo, a ver, o que está é comprando un favor. Está sobornando: "Mira, se me das a saúde, eu vou facer isto. Ou vouche comprar un traxe, unha medalla, e a cambio que me das tanto". É mellor facer a promesa e a ver que pasa, despois facer o pago. É moi galego eso, claro, porque senón, se fas o pago primeiro e despois non funciona, que? A quen reclamas? Xa non tes máis que a reclamar por riba. Entón, a xente intenta comprar o favor do santo. E unha das formas de comprar os favores é a través dos exvotos. Coñecedes os exvotos, verdad? Os exvotos, os mariñeiros ofrecen barcos para protexerse na mar, os exvotos, cando estamos falando de doenzas, pois normalmente son unha réplica a escala, o sea, máis pequena, aínda que eu teño visto votos de nenos de tamaño real, pero sabes que o habitual son exvotos a escala de aquilo que queremos ofrecer en demanda da curación. Que me doi a cabeza? Pois vou a Virxe da cabeza da Armenteira con un exvoto de cabeza na cabeza. Ou que me teño un brazo fastidiado, ofrezco un brazo. Que teño un problema de peito, un peito. Para que vexades que isto non é algo do pasado, bueno, se tendes que ir a calquera romería que está actualizado, o mundo dos exvotos vais actualizando, porque cada vez temos máis, non sei se temos máis doenzas, pero saen doenzas novas ou preocupacións. E un dos últimos exvotos que saiu ao mercado, está patentado, teño aquí, paréceme moi interesante porque é un exvoto, ademais, que ten que ver con o tema da fertilidade e da fecundidade, pero pensado para os homens. Hoxe en día a vida sexual da xente é moito máis amplia, en teoría é máis amplia, e hai moito máis, bueno, hai sustancias que sempre as houbo, non? Afrodisíacos, pero temos Viagra, temos hasta de poder recetar ao médico para problemas de impotencia e este tipo de cousas. Pero os santos non se quedan atrás tamén eles siguen coa súa línea, porque eu sempre digo que gracias a Deus, ou quen sexa, É posible que eu xa non cobre pensión, porque xa o teño asumido. É posible que, si a este ritmo que vamos, desmantelen o sistema de seguridade social, pero como temos os santuarios, ainda podemos ir zafando durante un tempo, non? Entón, acaban de sacar este maravilloso exvoto para este tipo de doencia que, a ver, dende a miña perspectiva, igual a miña perspectiva é errónea, pero eu creo que aquí non se deron moita conta de que o exvoto normalmente é unha representación a escala, e para min isto non é a escala. Vale? Aí ven. Bueno, este é o exvoto que acaba de sacar hai un tempo a droguería moderna de Pontevedra, que é unha droguería especializada en, bueno, podes ir a comprar as ervas para facer o aguardente de ervas e tal, ou podes comprar exvoto. E vedes que precisamente para tratar este tipo de doenzas nos homes. Pero xa non só de problemas de impotencia, de fertilidade, sino tamén de cancros, igual que hai peitos para as mulleres, agora hai este tipo de exvoto. Eu aínda non o vin así, ningún colocado no altar, pero tamén teño que decir que a xente normalmente o que fai con este, porque é bastante evidente, é leválo nunha bolsa. E normalmente cando vexades nun altar, exvotos, se vedes algo metido nunha bolsa, é probable que sexa un exvoto de carallo. Bueno, pois para que vexades que é un mundo que se actualiza e que está tan vixente como que hai demanda e, polo tanto, créanse obxectos para cubrir esa demanda, ¿no? Mais alá dos tradicionais. Vamos a ir xa acabando, me parece, ou estamos. Están cansos ou no? Poden estar seguros que aquí están a salvo. Ben, máis exemplos de elementos protectores na vivienda, de diferentes pezadores con formas de animais, representacións florais, solares, bueno. A parte da casa, decíamos tamén, temos toda unha ritualística protectora frente á meteoroloxía adversa. Aquí os rezos a Peixón, Santa Bárbara, Santa Mariña, San Antón, San Francisco, os ritos na costa, típico de virar, cambiar a tella, bueno, os mariñeiros que están fora, ponse o vento en contra, vamos a unha capela, damos a volta a tella, facilitamos, ¿no?, que o mariñeiro volva á terra. Facíase na Nosa Señora da Lanzada, na Virxe do Monte Faro, en Corme, bueno, non hai moitas da costa, non? Porque o mar é un dos entornos tamén dos ámbitos máis perigosos, e tamén donde hai máis elementos deste tipo. Sobre todo agora de carácter religioso, non hai un barco que non leve unha Virxe do Carme, ou que non teña unha serie de tabús como de non se pode meter un crego a bordo, non se pode levar un paraugas, hai que ter un can, bueno, todas estas cousas. Pero era moi habitual tamén na quilla meter cornos, meter allos, meter moedas, nas artes de pesca, darlle malleiras ás redes cando non pescan, igual que se fai co nemoeiro, o laranxeiro na noite de San Xoán, que se lle dá unha malleira, as redes tamén, meter amuletos dentro das boias, todo isto é unha constante, porque se está xogando a vida no mar e toda a axuda é pouca, e sobre todo determinados santos, virxes especializadas na protección dos homes do mar, non? Erguer e deitar pedras, chamémoslle santiños, homes mortos, mariolas, pedrafitas, aínda en moitos lugares do país, bueno, moitos non, pero en algúns síguese facendo eso. Si queremos que haxa bo tempo, erguemos unhas pedras que se chaman destas formas que acabo de decir. Si queremos cambiar o tempo, deitámolas. Ritos de erguer e deitar pedras para influir no tempo. As pedras do raio para protexer a casa da acción do raio. Isto é unha pedra do raio, un prisma de seixo cristalizado, pode ser un machado pulido neolítico, o sea, pedras peculiares con forma de punta, que se considera que son as puntas do raio que ao caer á terra solidifícanse, e o ter unha punta do raio é un elemento protector contra a tormenta. A xente pon nas ventanas, nas portas ou lanza os arriba do tellado para protexer a casa cando hai tormenta. Vale? Pois puña, pedras do raio. Chispa, trono, chámase de moitas formas. Temos incluso as velas do Xoves Santo, as velas do día da Candeloria, que se acenden cando hai tormenta. As pedras puñais que protexen das tormentas as casas, colocar a estrepia boca arriba, colocar un machado fora, colocar unha lima de ferro debaixo do poleiro das galiñas, colocar na porta da casa a vasoira boca arriba, ou a pá do forno, ou a pá do forno e a vasoira cruzadas. Todos estes ritos fanse para protexer precisamente frente á meteoroloxía adversa, eso que hoxe en día se chama termogénesis explosiva, que pode vir a ser unha tormenta, un trebón ou similar. Pois temos tamén os nosos remedios. A aldea tamén se protexe. Protéxense os accesos á aldea, protéxense os camiños. Hai petos de ánima para rendirlle culto aos defuntos, hai cruceiros. Hai capelas, iglesias situadas no alto, dominando e estendendo o seu espazo sagrado a todo o ámbito da comunidade que vive o seu abeiro. A protección dos camiños xa temos documentada xa cos lares viais, que o 90 e pico por cento dos lares viais de todo o Imperio Romano aparecen na Galaecia, co cual estamos falando de que posiblemente sexa un culto indígena, o sea, nos propio. Ben, hasta o Cristo da Boa Viaxe, non que a xente antes de partir de viaxe vai ali a pedirlle, ou que non lle quede a man Pontevedra para ir ao Cristo da Boa Viaxe, sempre pode ir hasta Manzaneda, que queda máis longe para nós, a chegarse ao Castiñeiro de Pumbariños, o máis antigo de Galicia, e coller unha das castañas que son protectoras frente ás viaxes. O sea, temos o que non quera protexerse, o que non se protexe porque non quere, porque está un país cheo. Así que, entidades protectoras, xa falamos, ritos, xa falamos, e quedanos o uso dos amuletos, que é o que vou finalizar. Bueno, de pasada, as xeografías que vos dixen, santuarios, camas do santo, pías curativas, árboles sagrados, fontes milagreiras, tendes aquí en San Estevo do Ermo, sempre xa aí ao lado, tendes dúas fontes, a da Santa Rosa e a Fonte Santa. O país está cheo, en Malpica tendes a de Santo Adrián, está cheo de fontes especializadas na curación de determinadas doenzas, igual que temos o que eu denomino un santoral policlínico. Temos un santoral policlínico, un sabe que toma la bolsa, pasa por aí, xa está todo perfectamente organizado e hai que esperar menos que na Seguridade Social. Vale, non necesitas o volante do médico de cabeceira ou curativa, directamente o especialista sen ningún problema. Pontes, as pontes, espazos liminais, por lo tanto, espazos simbólicos idóneos para facer ritos curativos de purificación e de fertilidade. Dende o rito do bautismo prenatal, o rito para favorecer o parto, onde se poñen tres seixos, deitas a muller en riba e o home ponse en riba, facendo, que fai o coito, facendo non te va a por no medio dunha ponte, despois chegas a casa e xa fas en seco, fas o rito e os cruzamentos de camiño, todos os espazos liminais, igual que as datas liminais, como é San Xoán, defuntos, son espazos e espazos temporais idóneos para este tipo de ritualística. Os santuarios, donde o habitual é a imposición de reliquias ou participar na misa solemne ou a circunvalación da capela, participar na procesión, que a procesión que fai refundar, redelimitar o que é o espacio sagrado do santuario, portar o santo na procesión, ir baixo as andas, levar as andas, todos estos son ritos que teñen estes fins, ou ofrecer exvotos. E agora sí, vamos rematar con unha pequena escolma de uso de amuletos. Podemos clasificarlos de moitos tipos. Amuletos curativos, protectores, favorecedores. A veces un amuleto é protector, un corno protexe contra a mala ollada, protexe contra as bruxas, pero tamén é un amuleto curativo, vale?, contra a pezoña e outros males. É dicir, que hai amuletos que son ambivalentes. Pero podemos facer unha pequena clasificación en base, por exemplo, á súa orixe. Hai os de orixe natural e hai os artificiais, que chamamos. Os de orixe natural son os máis antigos. De orixe animal, orixe mineral e orixe vegetal. Que fai que un obxecto animal sexa un amuleto? Ben, unha, que sexa unha arma, que sexa a arma dese animal, a pezuña do cabalo protexe, porque coquera couces, o cairo de xabalí, o dente de lobo, é un amuleto protector, os cornos, as cornas de vaca loura, que son as armas da vaca loura, as puntas de corno. Todo aquel elemento animal que sexa un arma, por similitude, é un amuleto. Ou ben pola súa forma, e polo que pode significar a súa forma. Se eu poño, creo que tiña por aquí, por exemplo, as buguinas, todas as cunchas deste tipo, as buguinas asocianse á muller, porque non só pola relación coa auga, e polo tanto coa fecundidade, sino tamén pola forma. Pero, por exemplo, buguinas como estas, en cunchas. Ahora vou. Buguinas como estas, se as poñemos así, teñen forma de peito, verdade? Por eso, en Extremadura, por exemplo, utilizaban para facilitar a produción de leite das mulleres. Aquí temos a pedra do leite, colgámola por diante, temos leite a bordo. Cando queremos cortar a villa, cortar para atrás. Unha chave pequena de sagrario tamén fai o mesmo efecto, o sea, hai moito. Ben, pola forma, o amuleto máis famoso da Mariña en todo o mundo. Cal é o amuleto máis famoso da Mariña? Home, por favor, coño mau. Esto para dar a nacionalidade é unha das preguntas que hai. O ollo mau. É un ollo. Todo o mundo sabe, en todo o orbe coñecido, que hai que vir á praia de San Cosme Barreiro a coller os ollomaos. Vale? Pero, sabedes que isto é como o Miño e o Sil, un leva fama, pero ao final hai máis outras. Pero bueno, así deixamos a vos as praias sin esquilmar, así que vayan. Ben, e ollo mau, contra mal de ollo, as meigas, todo eso, ten forma de ollo, polo tanto, o que ten forma de ollo afasta a mala ollada. A min contaba hoxe na radio que me chamaban, ao primeiro ollo mau regalou un amigo que naceu na Argentina, fillo de galegos, neto de galegos, e o ollo mau regalaba a súa avoa que levara a emigración na carteira ou na madrigueira, se imaginade, dende cando utilizamos estes ollo maus. Ben. Temos tamén as pedras, pedras pola súa forma, pedras como a San Pedra porque ten forma de cruz, pedras porque teñen formas especiais como as pedras do rayo ou determinadas cualidades, e os de origen vegetal. En San Xoán enchemos as casas de ervas que son ervas de San Xoán protectoras ou curativas, unhas polas súas propiedades curativas, de verdad, químicas, outras polo seu carácter simbólico, porque unha espadana ten forma de espada, o acigro ou as roseiras ten picos e o que pincha afasta o mal. Por eso se utilizan estas plantas. Entre os amuletos vegetais máis famosos de Galicia contra o mal de ollo, unha das cousas que máis medo dá as veigas, está obviamente a castaña, verdade? A castaña de Indias, castaña peloura, castaña das bruxas, temos infinidade de amuletos. E despois temos amuletos de origen artificial, ou amuletos, tamén podemos falar de profanos e amuletos cristianos. Amuletos cristianos tendes todas as medallas que querades, entre elas a famosa cruz de San Benito, a medalla que é un crucifixo que leva a medalla San Benito especial contra o demo. Non trouxen aquí hoxe porque sabía que non me iba a topar con ningún ser demoníaco mismo, por favor. Pero trouxen a de Caravaca, que tamén é igual de potente, por se acaso, que tamén protexe a tormenta, utilízase en ritos curativos, é unha das máis utilizadas non só en Galicia. Temos tamén dentro dos amuletos cristianos, bueno, aquí tendes exemplos. As pedras furadas, a roda de Boyacán, que é esta para as curacións cutáneas, o dente de lobo, os ollomaos, bueno, todo o que querades. Pero hai un tipo de amuletos que é propio da religión cristiana, que son as reliquias, que son anacos de corpos santos, e polo tanto impregnados dun poder sagrado, de corpos santos ou de obxectos que estiveron en contacto co sagrado. Temos o país cheo de reliquias. Eu trouxen aquí catro fotos. Unha é un oso de San Campio, de lonxe, abogoso é un dos grandes santuarios de exorcismos, ou era, porque agora o cura exorcista acusáronno de que aparte de botarlle o demo a unha freguesa que lle tocou algo, bueno, están aí con. E teño aquí un pelo de María Magdalena e unha pluma de Arcanxo San Gabriel. Pero tamén temos un suspiro do Espírito Santo, temos himes, temos o prepucio de Jesucristo, hai moito. Tamén, se alguén vai de vacacións a Turquía, que visita Estambul, unha das cidades máis importantes do mundo, no Palacio Topkapi está a reliquia do prepucio de Mahoma. Que a xente vai ali a verlo e chora e se emociona. Hai moitos prepucios, deberíamos facer un grupo de dos. Estos están no mosteiro de Pollo, son osos de santos. O sea, o mundo das reliquias é inmenso. Tendes agora xa hasta reliquias de Juan Pablo II, se ides a Noia, tendes xa reliquias de San Pablo II e prendas, non o despiezaron, pero prendas que estiveron en contacto co santo. Bueno, daría para moito máis. E, por último, o poder da palabra, con todos estos conxuros, ensalmos, gozos, oracións, as palabras de San Xoán retorneadas, o responso de San Antón, as retrónicas, todas estas fórmulas, estas composicións de palabras máxicas, que no fondo son eso, aínda están hoxe en día vixentes. E se con todo isto non quedache desprotegidos, se tendes medo, pois sempre vos queda os ritos cíclicos, decía que iba a acabar, era mentira, non iba, acabo agora. Os ritos cíclicos de protección, o lume novo, o tizón de Nadal, os ritos do entroido, daría unha charla para cada un deles. Os ritos protectores que facemos na Semana Santa, dende a auga, os loureiros, todos estes ritos que teñen a función de cada ano a anovar e protexer a nosa integridade dos nosos bens, da terra, alumear o pan para que a terra dera, facer os mallos, que ten ese fin tamén, non só de exaltación da natureza, senón cando poñemos a xesta, por lo menos na miña zona, en as portas, en os coches, para non pasar o ano amallado, para estar protegido. Os ritos de San Xoán, saltar, as augas, as ervas, as cinzas, todo isto, igual que os ritos salutíferos dos nove baños, os magostos asociados ao culto aos mortos, os ritos por difuntos teñen precisamente esa función de renovar ano a ano a nosa panoplia protectora. É tal a importancia desto, é a importancia capital, porque o que está en xogo é a propia vida, que nós, pobo emigrante, cando fomos polo mundo adiante, levamos as nosas crenzas, porque a cultura vai con un, non? A cultura non está nos museos, a cultura está dentro de un. E levamos os nosos obxectos polo mundo. E despois, cando volvimos, trouxemos novos obxectos, co cual isto é unha viaxe de ida e volta. Un dos obxectos máis famosos galego é a figa, sabedes? Non? Figa que representa o coito, este o pene e a vaxina. Porque hai unha serie de amuletos que se chaman itifálicos na cultura romana, que son penes. Si eu baixo os pantalóns agora, faríades así. Bueno, algún igual miraba con lupa, pero faríades así. O sea, afastades a vista. Por lo tanto, aparte da potencia xenésica que poda ter o carácter simbólico un pene, provocar que alguén afaste a vista é o que queremos cando temos risco de padecer un mal de ollo. Por lo tanto, estes amuletos producen tamén eso, que un retire a mirada. Ben, pois a figa levámola a América. En Brasil, por exemplo, incorporouse os ritos afrocaribeños a un amuleto que é a penca de Balangarán, que ten plantas que son amuletos para estes povos africanos, e agora os emigrantes, cando volvían, viñan con eses amuletos coas figas, incorporaron a figa. Así que eu trouxen aquí, para darvos a despedida, unha figa caribeña. Vedes que é unha figa, pero ten unha especie de talla afro debaixo. Pero como os galegos somos pragmáticos e prácticos, e está ben protexerse, está ben rezar, pero non hai que esquecer os placeres mundanos, a figa quítase e temos un abre corchos para abrir a botella de viño. E se a alguén non lle gusta o viño, con esto pode haber unha lata de cerveza. Así que vemos que é unha cousa protexerse, pero tampouco hai que esquecer as necesidades terrenais e ter tamén os pés na terra. Eu con esto remato, espero que polo menos fixéramos un rápido mapeo de todo este mundo, que seguro que moitos de vostedes xa coñecen dende toda a vida, seguro que practican. E que non o practique, eu invito a practicar, porque eu sempre digo unha cousa. Hai moita xente que di: "Eu son crente pero non practicante". Eu eso non entendo, se crees, deberá. O normal é que practiques. Eu digo o contrario, eu non son crente pero son practicante. Porque a práctica do rito Reforza o sentimento de identidade dun pobo e de pertenza a unha comunidade, a unha cultura. Por lo tanto, practicar é moi practicar de todo, é moi bo. Vale? Así que, aínda que non crean, practiquen, que mal non fai. Moitas gracias. Bueno, para ir rematando esta amena charla, se alguén quer facer algunha pregunta ou ten algún capítulo especial ou algo que comentar. Eu paso consultas luns. Tenes algunha curiosidade, algunha pregunta, algunha? Sí, que era o pan? Alumear o pan era un rito que se facía para favorecer que a terra estivese protexida de plagas, de males e que as colleitas foran adiante. O pan refírese á plantación normalmente do cereal, trigo, tamén centeo. Entón facíase ritos que chamamos ritos ígneos e que normalmente coinciden co período que va do Nadal ao Entroido. O Entroido é a última festa do ciclo da invernía e podíanse ir con antorchas, con fachóns, fachucos, botar rodas de lume, facer fogueira, hai moitos ritos deste tipo en toda Europa, estaban documentados precisamente para protexer a terra e a favorecer. Máis? Bueno, entonces recordarvos que temos aí a saída volandas, máis o libro de Rafael Quintiá, Quintía, perdón, sí, feliz. E bueno, con isto clausuramos estas 24ª Xornadas de Historia, Dios mediante, a ver si po ano estamos aquí cos 25 anos das Xornadas Históricas. Moitas gracias.